Atención, señores, digan todos a unha voz. É o Debate no Eirado, un programa sin igual. Mozos e mozas debaten pola defensa do rural. Bueno, xa sei que eu nisto non son unha experta, pero penso que estou no lugar indicado para aprender, no mesmísimo corazón da Ulla. Ademais, hoxe atópome xenial acompañada. Hoxe atopámonos no programa con Brais, Rocío, Andrea e Víctor. Mil grazas a todos por acompañarnos hoxe. Sei que ainda non dixen o nome na vila onde estamos, pero queredes descubrilo? E falando de outros tempos, a ponte desta vila, construída nos anos 50, conectaba Santiago con Madrid, pero debo dicir que é un lugar ateigado de lendas, lendas vinculadas co Pico Sacro ou coa mesmísima Raíña Lupa. Un sitio que fusiona tradición e modernidade é este que estamos a ver, un lugar situado nesta fermosa terra que nos acolle e ademais que mestura o son da presa cos postos de pescadores doutrora. Galicia é coñecida como o país dos mil ríos, pois é unha terra bañada por auga doce, e se falamos de ríos non podía estar rodeada de algo máis apropiado, os muíños, pois forman parte da nosa paisaxe, pero tamén da nosa cultura, e crédeme cando vos digo que a vila de hoxe está moi relacionada con isto. Que sí, que estamos en Vedra. E sabedes por qué? Pois podería darvos máis de 500 razóns, tantas como oliveiras hai neste lugar, pero mellor que non lo conten os seus veciños. Bueno, rapaces, que vos pareceron estes versos cos que comezaba? Porque eu quería facer referencia aos xenerais de Ulla. Sei que tedes un entroido moi importante aquí que conta incluso con testemunhas dende o século XIX, máis ou menos. Por que é tan importante para vos? É algo que representa o noso concello porque nas diversas partes do mesmo hai varias maneiras de facer os diferentes atranques e varias maneiras de organizar o carnaval. Entón é algo que é moi característico da nosa zona e debemos coidar, obviamente. Bueno, notase que Brais aquí é o experto, pero vos vivistelo tamén dende pequenos, non, Rocío? Si, eu teño ido así a zonas de Vedra a celebrar o entroido e ver así os xenerais. E tamén coñezo a xente que fai os atranques e así. E vos tamén considerades que é moi importante para esta zona? A min pareceme que é bastante complexo ser xeneral, pero creo que é algo que debemos manter porque é unha tradición propia de aquí e eso penso que é moi característico, sobre todo. Se lle preguntas a xente que é o que máis identificas a Vedra, moita xente dixe os xenerais da Ulla, por algo será, non? Pois sí. Ti tamén pensas o mesmo, Víctor? Sí, creo que Brais, como decías ti, é o mellor para explicar isto, pero ao final é algo que foi pasando xeración tras xeración e que, por tanto, debemos seguir conservando e seguir enseñando aos máis pequenos. Bueno, e ademais eu creo, non sei se estades de acordo, que estas zonas rurais son fundamentais para recuperar estas tradicións ou para mantelas vivas, non? Eu penso que é necesario seguir conservando o que nos foron transmitindo xeración tras xeración e que a xente veña e o coñeza, porque hai moita xente que de zonas máis loxanas a estas que non coñecen realmente o que son os xerais, é moi importante. Ti tamén opinas o mismo? Sí, que hai que conservalo e ensinalo aos máis novos, así para conservar a tradición. Bueno, estánme falando dos máis novos, entón credes que isto é unha forma tamén de unir aos máis pequenos cos máis maiores, unha actividade interxeracional? Agora como que vai pasando de xeración en xeración, vese moito que vai o pai ou a nai co seu fillo e acompañados, entón tamén é algo que no que comparten experiencias de familiares ao mesmo tempo que vai pasando por diferentes xeracións. Víctor, ti vivíchelo dende pequeno? Eu vivino desde pequeno, pero como decía Brais, porque é algo que aquí
en cada aldea que vas hai uns carnavales e hai uns xenerais, pero nunca o vivín desde dentro. Pero, como decimos, ao final, ese nexo entre os máis pequenos e os maiores é algo que é necesario, porque senón, pois, as novas xeracións quen llo vai enseñar. Bueno, aquí temos visións de persoas que están máis implicadas e de outras que o viviron igual dende fora, pero tamén se sinten identificadas. Eu penso que debemos poñer sobre a mesa o tema do turismo, porque ao final isto é unha atracción turística que trae xente ao concello, ou non? Sí, trae, o sea, o feito de que xa teña como reconocemento, pois fai que hai moita xente que igual non ten un plan para esa tarde, se acerque ás parroquias para ver o que é esa tradición, non? Eu creo que é algo moi importante. E ti notas que veñan máis xente neses días? Sí, ao mellor non tanto de fora, pero sí que, pois, ao final ti vas á parroquia do lado, os teus compañeros van contigo, despois eses veñen contigo a túa, e entón, ao final, pois, tamén é unha forma de unir toda esa zona rural un poquinho máis. Rocío, como se viven eses días? Hai máis barullo por aquí ou non? Sí, xúntase así bastante xente e pasámolo entre todos moi ben. Ademais, é unha forma de que veña xente de fora, de atraer, pois iso, nestas zonas que igual non somos moitos os habitantes, que veña xente de fora que nos coñeza, ou non? Sí. Bueno, e ti xa que estás implicadísimo, que opinas? Os últimos días é moito agobio. Para a xente que estamos desde dentro, volver a ensayar todo, que todo vaya polo como ten que ir, todo perfecto. E despois o día é como xa te relaxas, practicas todo o que fuches preparando durante esos meses. E ver a xente que te está escoitando, ver a xente que te acompaña durante todo o proceso, para mí é moi gratificante. Ademais, cos máis cativos, ves os seus pais que acompáñanos e van cun sorriso na cara porque desfrutan con velos eles desfrutar. Entón, para mí é moi bonito. Pois encantanme estas verbas coas que acaba de rematar Brais. E ligado a isto do que estamos falando, imos seguir falando de cultura e desta vez de música. Pero primeiro, quero que escoitedes a un verdadeiro experto. A importancia quizás das bandas, por exemplo a de Santa Cruz para o Concello de Vedra, saber darlle esa formación desde pequenos, esa actividade moi motivadora e enriquecedora, que ao final a música non deixa de ser unha actividade que a todos nos gusta, sobre todo nos pequenos, pero ao mesmo tempo ten unha proxección ao largo dos anos e crea uns vínculos entre as persoas moi fortes, tamén un vínculo ca terra, cas súas festas, cas súas tradicións, e mesmo chega ás veces a poder conseguir pois, que xermine pois, unha futura profesión que está moi valorada, ainda que é difícil e require moito esforzo, pois, eu penso que paga a pena como poder dedicarse a calquera profesión relacionada cas artes, en especial ca música, porque, bueno, creo que a parte de ser un traballo en si mesmo, pois é moi agradable, moi agradecido, para a xuventude, bueno, que non se quixo dedicar en algún momento a cantante, músico ou algunha cosa destas, pois nalgúna etapa da vida. Entonces eu creo que ella aporta, sobre todo no rural, pois un vínculo moi grande tanto co Concello como entre os mesmos rapaces que se crían xuntos e cos mesmos intereses, é unha actividade sana e ao mesmo tempo enriquecedora, claro, para eles. Xa vistes que aquí é fundamental e é moi apreciada a banda de música de Santa Cruz de Ribadulla, pero temos a sorte de contar cunha integrante, cunha verdadeira experta que é Rocío, que é a máis noviña daqui, pero xa eres integrante da banda e deféndela a morte ou non? Entrei na escola de música de pequena e pois fun nas 3 bandas que hai, na dos máis pequenos, nas dos adolescentes e agora estou como na que estamos a maioría. E pois imos así ás vilas a tocar, tamén a outros concellos e pasámoslo moi ben. E por que crees que é tan importante para unha vila contar coa súa propia banda? Pois eu creo que ao fin e ao cabo, pois cando vamos a outras zonas que non son no concello tamén representamos en certa parte o concello e tamén moitos dos integrantes son das distintas zonas de Vedra e cando imos ás distintas vilas, pois como que nos reunimos todos e pois sí. Pois dá gusto ver a unha rapaza tan noviña falando así da súa banda. Pero bueno, quería volver ao dos Xerais da Ulla, simplemente para facer fincapé na importancia de que os máis novos tamén nos integremos nestas tradicións e as defendamos, porque ti, bueno, dende moi pequeno tamén, non? Sí, é fundamental. De cando eu entrei de cativo, había persoas maiores que me foron ensinando como dar os atranques, como comportarme. Eso foi o que fun transmitindo eu a outras xeracións e inculcando que nenos máis pequenos se motivasen por entrar, adaptando os seus atranques, as súas situacións e intentando que pouco a pouco haxa máis xente hasta chegar a hora que temos xa un grupo
algo bastante considerable e cun futuro moi prometedor, porque temos rapaces dende os 3 anos ata os 50, que é a nosa persoa máis maior. Entón, estamos moi contentos ahora mismo. Pois, bueno, compartindo este vínculo de que os máis novos comecemos a adentrarnos na cultura do noso propio pobo, vos que opinades da banda? Credes que é importante para un pobo tela, que é un símbolo de identidade igual, non? Eu creo que axuda tamén a coñecer o propio concello, non? Como que o feito de que vayan a diferentes, xa non desta comunidade, senón que en moitas ocasións chegaron a ir fora de aquí, de Galicia, e pois eso tamén sirve de recoñecemento para moitas cousas. Ao final, escoitas e ves como esa xente se implica, ese grupo que está como tan cohesionado e así que os ves, non sei, a mí pareceme algo de admirar, a verdad. Ti sinteste identificado co que opina a compañeira? Sí, nada, só simplemente añadir que ao final é unha forma de seguir enriquecendo o noso concello e ao final, pois, o que di ela, de moito valor que vayan por aí adiante e digan oye, como toca a banda de Santa Cruz de Ribadulla, e que ao final falen do teu concello e che reconozcan ese traballo. E a parte de enriquecer, é un tipo de educación extra, non? Porque, claro, nos damos de valor a este tipo de educación? Sí, ao fin e ao cabo aprendes música que che pode servir pois en distintos ámbitos da tua vida, como por exemplo no instituto eu por estar na escola de música e na banda pois na asignatura de música pois tiña certa vantaxe que outros compañeros non tiñan. Pois ao final é algo de valorar a sorte que temos de que aquí en Medra haxa unha banda ademais destas características, con esta importancia, pero eu creo que aquí tedes unha festa moi relacionada con esta banda, non? A festa das bandas. Non facedes así unha xuntanza? Sí, que eu este ano non puiden ir, pero cada ano no Pazo de Santa Cruz pois celébrase o Festival de Bandas, onde veñen pois distintas bandas de Galicia ou tamén de outras zonas, e pois escoitamos uns as pezas de outros, tamén a veces tocamos en conxunto e así. Bueno, entón, falando de festival, eu quero poñer sobre a mesa o ocio. Rapaces, aquí en Medra hai ocio? Algo hai ou non? Algo hai, algo hai. Eu creo que tedes Un unhas poucas pouquiño. festas. Festas, sí, bastantes. Moitas. E son, creo que é tamén esencia Sí? de aquí. Ir a unha verbena cos teus amigos e amigas e pasalo ben, disfrutar. Contádeme, que festas tedes por aquí? Eu a que máis me acerca por onde vivo é o Santiaguiño. Entón, xa leva moitos anos e son festas de vermú, importante pola mañán, e despois á tarde, orquestas. E iso durante 2 días, e así na maioría dos concellos, de aquí da zona, das parroquias. E que máis festas? Imprescindibles de aquí de Medra. A ver, é que podes empezar desde febreiro, marzo, que empeza pois, a Orella, a Filloa, e agora entramos en julio, agosto, que é o que di Brais. En cada parroquia, pois 1, 2, 3 de agosto, en San Fins o Santiaguiño. Ou a última semana de agosto. De agosto. Despois enganchas o San Campio en San Pedro e... Vamos, a xenda completa. Sí, sí. Cada fin de semana, así cando entras no verán, eu creo que topas unha festa mínimo. Cando crees que acaba, en outubro volve o patio, de outubro. Sí. E sigue, e sigue, e sigue. Vamos, que non te vas a perder nada. Se te aburres, estás donde eres. E ademais, aquí o ocio é moi diferente ao das cidades, porque aquí podemos incluso xuntarnos nunha carballeira e desfrutar toda a tarde ou non. Cales son os vosos planes favoritos? Aquí o atoparnos moi lonxe de diferentes discotecas ou o que sea, nós podemos xuntar en calquer lugar, sea calquer centro que habilite o concello, calquer carballeira, calquer lugar, e ir tomar algo cos teus amigos, pos un pouco de música e pasas toda a tarde. Vamos, que temos diferentes iniciativas de xuntanza e de divertimento, non? Sí, e sobre todo, pois, o que di Brais, diferente a outras discotecas, pero ti xa traes a xente da cidade, traes a xente pois, con intercambios que facemos gracias ao Concello con outros países de Europa e lévalos a unha verbena e din, guau, o sea, isto é diferente. E ao final, oír eso tamén mola, non? É algo moi noso e que nos identifica, ou que? Sí, creo que hai moitas posibilidades, a pesar de ser un concello que moita xente di, ui, non sei onde está, pero realmente unha vez que empezas a ver que todas as posibilidades que as que conta, dis, bueno, entonces igual sí que me interesa ir por aquí a visitar ou a ver cousas. Unha forma de darse a coñecer tamén coas festas, igual que coa banda, verdade? Sí. Bueno, estábamos falando de festas e a verdade a mí entraronme ganas de vir a algún aquí a Vedra que pintan todas moi ben, pero eu quero que cambiemos un pouquiño de tema. Imos falar da saúde, de actividade deportiva, pero antes de que falemos nós quero que escoitedes aos veciños, que estivemos antes preguntándolle a eles, a ver que din.
Bueno, pilladesme aquí estirando, aínda que a verdade pinta de deportista non teño, así que imos de preguntar aos veciños de Vedra sobre este tema. A ver, aquí vos vedes moita xente facendo deporte? Sí, ainda hai xente, sí, no fútbol e todo eso, sí que ainda hai. Ademais que temos un entorno privilexiado, porque a xente que queira correr e tal non é o mesmo facelo nunha cinta que por aquí, por estas paisaxes. É moito mellor a zona esta, Sí? Sí, sí. Ademais, que calidade de vida temos aquí no rural? A mellor de todas. Sí, é por qué? Por qué? Por entorno. O tives moita xente facendo deporte? Polo rural non, xente do rural que vai ao gimnasio, pero así, correndo polo rural non, a mellor aina, pero eu non a vexo. É que me dis do deporte do Sacho? Iso é deporte? Iso é buenísimo, buenísimo. Iso é o que debían facer todo Cristo. É un deporte sano, productivo, ao mesmo tempo que faz deporte podes sacar unha produción. É buenísimo. Ti É practícalo? buenísimo. Non. Pero practiqueiro, practiqueiro. Sí, sí, que eu son moito do rural. Sí? Eu son de Galicia profunda. E que calidade de vida temos aquí? Ben, ves, temos a xente que dura máis No, eu non cambio isto por nada, Que va, que va. No. É iso. Xa ves a calidade de vida. Que secreto Madre teremos? mía. Porque a xente daqui dura máis tempo. Ser galegos. Non máis, é o secreto. Somos os mellores. Fago deporte de brazo. Por que as zonas rurales son tan boas para facer deporte? Porque hai sombras, está fresco, non hai muchos coches, está a gusto, non sei. Ademais que temos calidade de vida aquí, non? Bastante. Nada mellor que isto que facer deporte ao aire libre. Que podemos facer por aquí pola rúa? Por moitas cousas. Podemos ir a bañarnos ao río. Ir nadar ao río. Nadar ao río, podemos ir dar un borde, ver amigos ou amigos por aí, calqueres. Incluso quen queira correr en vez de nunha cinta por aquí. Claro, tamén. Non haberá Prada e Prado? Tamén, ou bailar, tamén. Con que contades aquí en Vedra para facer deporte? Pois mira, aparte de ter un club bastante laureado a nivel atletismo, que é o Olímpico de Vedra, que abarca varias categorías, despois hai 2 clubes de fútbol, hai un clube de baloncesto, e hai unhas instalacións deportivas bastante aceptables, dos campos de fútbol, un polideportivo e un ximnasio e unha piscina. Eu creo que para ser un concello rural que está bastante ben dotado e equipado. E que vantaxes contamos aquí no rural para facer deporte? Por exemplo, o aire libre, temos unhas paisaxes distintas, non? Si, o aire libre e zonas sombreadas como na que estamos son importantes a hora do verán de poder facer deporte. E a calidade de vida é moi distinta respecto ás cidades, non? A ver, creo que quedou demostrado na pandemia, entre vivir na cidade e vivir no rural non hai color. Para min, se me metes nun piso de 100 metros cuadrados, que xa me parece que é bastante generoso, xa me deixas cao. Pois xa os escoitastes, pero eu agora quero saber que opinades vos. E se vos parece, vou empezar con Víctor, porque é un deportista internacional, non? Bueno, neso estamos. Bueno, contame, ti que crees que nos ofrece o rural no referido ao ámbito deportivo? Eso, eu penso que nos ofrece facilidades, comodidade e eso, ao final moita facilidade tan pronto saes da casa. É dicir, eu outro día, pois, nun dos meus viaxes a fazer un trialón en Marrocos, topéme con un compañeiro mexicano e el dicíame que a veces para facer unha saída de bici, tranquilo e demais, que tiña que coller o coche 1 hora e media para poder salir sin coches e sin preocupacións, ou que se iba a un circuito de Fórmula 1 a entrenar. Eu dicía, wow, eu salgo da casa e estou nunha carretera sin tráfico, no medio da natureza e facendo deporte nun paraíso natural. E que a veces non valoramos esas cousas tan sencillas e necesitas que alguén che diga os traballos ou as dificultades que eles poden ter para valoralo. E penso que é algo que debemos valorar e non dar a veces por sentado. Andrea, ti tamén estás moi vinculada con isto, non? Sí, pero eu máis desde a outra parte, como entrenadora. Eu, bueno, aquí en Vedra hai un montón de posibilidades que ofrece o Concello de diferentes actividades para todas as idades, en todos os horarios, e tamén porque eso facilita a conciliación, entón as familias como que tamén demostran esa confianza. Pero bueno, que a mí encántame enseñar e sobre todo que a mí me gusta, entonces creo que
as familias tamén como que aquí son moi cercanas, como que mostran moita confianza en ti e no teu traballo e deixan como que ti decidas o que queres facer porque todo vai a estar ben para eles. E vos que vantaxes pensades que ten o rural para facer deporte? Pois eu creo que o que dixo Víctor, que tes como máis facilidade para distintas cousas polo entorno, tamén tes máis tranquilidade e pois aquí o Concello tamén presta pois distintas actividades como o Club Olímpico e así para facer deporte. Porque aquí tedes distintos deportes, ou non? Sí, tal e como dixo Andrea, pois a parte do fútbol, que é o deporte por excelencia de todos os nenos e nenas, tamén temos ximnasia, tamén fan diversos deportes como patinaxe, etc. Entón é unha zona na que temos moita cultura do deporte e que poden escoller realmente o que eles queren facer, non teñen ninguna obligación e teñen diversas opcións sin ter que marchar da vila. E agora, falando de saúde, vos pensades que aquí no rural hai calidade de vida? Eu penso que sí, porque o aire que se respira aquí vas á cidade e é completamente diferente. Cada vez que te moves de Galicia ou cada vez que vas fora de aquí, notas que tes que volver aquí porque non respiras igual. Ou a mí, polo menos, pásame iso, de decir, Dios, non valoraba realmente o que era vivir aquí cerca e sempre en contacto coa natureza. Ti como experto, que? Temos calidade ou non? Quen diga que non minte, é dicir, non sei, un sábado, un día pola tarde, sais, das un paseo pola Carballeira, por delado dun río, tes cousas que, bueno, tamén terás cousas peores, pero tes cousas que no outro lado non tes, sobre todo tan a man. E ademais, imos falar de longevidade, que nos queda un pouco lonxe, sí, igual non pensamos moito nisto, pero é certo que aquí os nosos maiores, non sei vos, pero meus avós traballaron ata o último día, sempre os vía con un sacho na man e ao final iso tamén é exercicio. Vos credes que ese é o segredo do rural? Sí, os meus avós pois tamén traballan, pois ao fin e ao cabo creo que sí que axuda a longevidade, tamén os produtos da casa, o aire que se respira e todo, pois eu creo que influe. Ti que pensas? Eu estou completamente de acordo. Aquí isto é algo máxico. Os avós duran anos e anos e anos, e non sei se é polo traballo, se é pola comida, se é por este paraíso idílico no que vivimos, pero isto é unha maravilla e vese despois nas estadísticas que somos unha das comunidades con máis idade. Credes que este é o segredo? Estades de acordo? Eu creo que antes a xente como que se tiraba máis para vivir na cidade, porque realmente por as comodidades de ter que coller un autobús ou ter que moverte en coche, como nós, sí que é certo que igual é como a parte máis limitada, pero realmente eu creo que cada vez máis xente intenta acercarse aquí por todo, pola calidad de vida, polos tipos de actividades que temos, porque sí que é certo que aquí neste concello, por exemplo, temos moitas cousas. Sí. Entonces, creo que a xente cada vez acércase máis aquí, implícase máis, porque tamén pode fazer actividades na súa horta e a vida está moi cara, entonces hai que buscar outras vías. Todo vantaxes, non, Víctor? Sobre todo é que cando o coñeces, porque, sí, tes amigos ou compañeros na cidade e dicen, é que nós temos todo a man, temos cine, temos non sei que. Veñen unha semana aquí onde ti e din, vaya, non está tan mal. E ao final que estás a 5 minutos en coche da cidade. Non... Pois rapaces, teño vos que dicir unha cousa. Penso que Vedra non puido ter mellores defensores e defensoras porque deixastes o rural por todo o alto. E agora eu quería demostrar que podería ser unha boa fichaxe para os xenerais da Ulla, pero xa que temos a Brais, que che parece se despides o programa? Non hai mellor maneira de despedir que cun viva, así que, atención señores, digan todos conmigo unha voz. Viva este maravilloso programa que realizamos dende Vedra! Viva!